don Ricardo Carballo Calero, hoxe jubilado como catedrático de Lingua e Literatura Galegas da Universidade de Santiago, é, ademais, ensaísta, autor teatral, poeta, conferenciante e mestre, destacando entre as súas obras a Gramática Elemental do Galego Común e a Historia da Lingua e Literatura Galega Contemporánea, amplamente divulgadas. Un home, en definitiva, dos que máis levan traballado pola nosa cultura cunha honestidade e coherencia dignas de ser imitadas. A súa Gramática Elemental del Gallego Común tivo numerosas edicións. A Historia da Literatura Galega Contemporánea segue a ser unha monumental historia da nosa literatura. Sobre lingua e literatura galega. 4 pezas de teatro. A xente da Barreira, a primeira novela publicada na posguerra en 1951. Problemas de lingua galega. Pretérito imperfeito colecciona os seus poemas entre 1927 e 1961. Futuro condicional, os poemas até 1980. Da fala e da escrita. Letras galegas, o último libro científico publicado polo profesor. Ricardo Carballo Calero é membro de honra da Asociación Galega da Lingua, AGAL. Na opinión de moitos dos seus discípulos, na opinión da xente comprometida coa lingua e cultura galega, don Ricardo Carballo é, entre os vivos, a figura máis importante das letras galegas no século XX. A él se deben numerosas edicións dos nosos clásicos. Realiza os prólogos de moitos libros dos seus discípulos. Dá conferencias. Os seus estudos rosalianos seguen a ser o modelo de calquer estudio posterior sobre Rosalía. Unha extensa e valiosísima obra publicada a favor da lingua e da cultura do noso país. Creo que tropezarei con moitas dificultades para pronunciar unhas palabras a propósito de min mesmo, porque estou demasiado perto de min ou tal vez demasiado longe, e a graduación da distancia é esencial para facer unha fotografía eficaz. Por outra banda, nunca tiven especial afeición ao autorretrato. De todos xeitos, se tivese que dicer algo a propósito da miña figura, a propósito do meu perfil humano ou científico literario, creo que me definiría como un galego universal, no sentido de que non me sinto especialmente ligado a un ponto de Galiza con exclusión dos demais,
aínda que, por suposto, con moito orgullo e con moito afecto, confeso a miña natureza ferrolana, pero son tamén lugués, son tamén compostelano, porque teño vivido moitos anos nestas dúas cidades, e, por outra banda, son un fillo da Universidade de Santiago, a que sempre considerei a miña nai intelectual. Formeime, despois dos anos da miña adolescencia, no Seminario de Estudos Galegos e na Universidade Compostelana. E logo tiven, como todos os homes da miña idade, unha vida accidentada. Participei na Guerra Civil e reconstruí a miña vida como me foi posible unha vez rematada esta. A miña carreira académica comezou en realidade co meu traballo como profesor privado en diversos centros de estudo particular, e non puiden optar até os anos que precederon inmediatamente a Guerra Civil ao ensino oficial. Estaba en Madrid facendo unhas oposicións cando estoirou a guerra. E despois dun longo período en que estiven afastado do ensino oficial, fui un profesor adxunto, logo agregado, de Lingua e Literatura Española no instituto que leva o nome de Rosalía de Castro, en Santiago de Compostela, e por oposición accedín á Cátedra de Lingüística e Literatura Galega da Universidade de Santiago, que desempeñaba provisionalmente desde o ano 65. Escribí moitos libros, non sei se algún deles merece perdurar dentro da historia da literatura galega, e como me considero vocacionalmente tanto un profesor como un escritor, aínda escrevo e aínda ensino, e os meus escritos e as miñas ensinanzas sexan o máis dignos que sexa posible dos meus leitores e dos meus alumnos, para os quais teño traballado sempre coa mellor vontade e aos que quixera non decepcionar enteiramente, poñendo o máximo de entusiasmo nun e noutro labor. Bos días, don Ricardo. Bos días. Como home político, coautor do primeiro estatuto galego, como galeguista puro desde o Partido Galeguista, que ten que dicer da situación política actual? En primeiro termo, convén puntualizar que o labor que eu realicei en compaña de Lois Tobío, redactando o primeiro anteproxecto de Estatuto Galego que se elaborou unha vez proclamada a República en 1931, foi un labor técnico, o que foi chamado porque eu, se agora non, naquela época era xurista, fixera a carreira de Direito na Universidade de Santiago, e mesmo nalgúna ocasión tivera o vago propósito de preparar unhas oposicións a cátedras de algunha asignatura xurídica, tal vez filosofía do dereito, tal vez dereito político. Neste sentido, o meu labor foi técnico, non foi político. Ese labor me permite, efectivamente, comparar a situación que entón se vivía desde o punto de vista da autonomía de Galiza que se perfilaba coa situación actual.
Evidentemente son bases moi distintas as que determinaron a formazón daquela tentativa de regular mediante un estatuto a autonomía do noso país e as condicións que rexen no presente, porque hoxe hai unha constitución da monarquía que impón determinadas liñas aos estatutos autonómicos. Naquela época non había todavía Constitución, aínda non se elaborara a Constitución Republicana de 1931, e por iso nós, no primeiro artigo, declarábamos que Galicia era un Estado libre dentro da República Federal Española. Esperábase que a República Española fose federal, sabemos que non o foi, e esta foi unha das causas por as que aquel anteproxecto de estatuto houbo de modificarse, pasou por sucesivas reformas a través dunha serie de asambleas e, en fin, non constituiu en definitiva a base do estatuto que se aprobou, que, a pesar de todo, discrepaba en puntos importantes do actual. Por exemplo, o estatuto aprobado polas Cortes republicanas durante a guerra, pero que fora plebiscitado con anterioridade á guerra mesma, nos días inmediatamente anteriores ao comenzo do movimento militar que desembocou na guerra civil, ese estatuto deixaba ás autoridades autonómicas a competencia relativa á organización do poder comarcal, que non existía conforme aquel anteproxecto de estatuto no que eu interviñen, nen tampouco de acordo co estatuto que finalmente se presentou ás Cortes republicanas, a restricción que existe polo que se refere á organización local no estatuto actual, que mantén como unha exixencia constitucional a organización provincial. A organización que se remonta ao ano 1833, cando don Javier de Burgos, imitando a distribuición en departamentos da Francia moderna, creou unhas provincias que naquela época, na época da elaboración do Estatuto Republicano, eran 49. Esa restrición non existía e, polo tanto, se movía con moita máis liberdade o poder autonómico para organizar, de acordo coa realidade xeopolítica, a estrutura da administración local, aínda que, como é sabido, o estatuto non tivo vixencia práctica e non puido aplicarse. Hai outras diferencias fundamentais. En conxunto, son máis coercitivas respecto á posibilidade de desenvolvimento da autonomía estas restricións actuais que as posibilidades que se ofrecían no Estatuto Republicano. Por exemplo, todos sabemos que hai ao longo das provincias limítrofes coas provincias galegas, en Asturias, en Zamora, en León, certos territorios máis ou menos extensos que son, desde o punto de vista económico, cultural, galegos, máis que asturianos ou zamoranos ou leoneses. Mediante un plebiscito no que unha maioría local especificase o desexo de incorporarse a Galiza, eses territorios, por exemplo, certos territorios do Bierzo, poderían incorporarse
o noso conxunto autonómico. Hoxe a situación non é esa, é necesaria unha lei especial para modificar os límites das provincias, é dicer que a organización autonómica actual no noso país está trazada sobre a base da conservación das provincias. Destes tempos, como recorda os anos da guerra e a súa participación no exército republicano? Os anos de guerra foron, naturalmente, anos de angustia, foron anos de crueldade. Toda guerra é realmente unha manifestación de barbarie, e se a guerra é civil, esa barbarie ten caracteres todavía máis acusados. Sen embargo, para min non deixaron de ser anos de formación espiritual, porque unha guerra pon en situacións límite aos contendentes e crea un tecido de relacións humanas nas que non todo é abominável. Evidentemente, a solidariedade dos combatentes, os actos de heroísmo, de renuncia ao propio benestar, de procura do perigo para axudar ou protexer aos compañeiros, son a parte positiva de unha actividade que en si mesma é, por suposto, negativa. Ben, que nos fala, que nos conta dos seus anos de Lugo, dos que ten falado xa en algún formoso artigo do libro Letras Galegas? Sí, efectivamente, eu pasei 15 anos en Lugo como director do Colexio Fingoi, e nunha conferencia pronunciada en Buenos Aires, no centro lucense, evoquei eses anos. O texto desta conferencia foi incluído no meu libro Letras Galegas. Eran aqueles anos en que a tertulia que se reunía no Méndez Núñez incluía figuras moi destacadas da intelectualidade luguesa de entón, algunhas xa desgraciadamente desaparecidas. Aquela tertulia era un remanso de liberdade dentro do ambiente coactivo que reinaba, por suposto, durante toda a etapa de goberno franquista. Eu, que tiña relacións con Lugo moi bellas, porque contraín matrimonio cunha luguesa, porque en Lugo naceu a miña primeira filla, sempre me atopei moi ben nesta cidade. Fixen entón amistades que perduraron. O Lugo daquela época era un pouco distinto do Lugo actual. Tiña eses caracteres de pequena cidade provinciana que se supoñen unha certa limitación en determinados aspectos. Vivimos todos en casas de cristal, nos vemos constantemente e isto pode disminuir até certo ponto as posibilidades de actividade independente. Tamén hai unha relación continua que permite vivir en grupo a unha serie de persoas e que fan máis eficaces e máis agradáveis os lazos da amizade. Na universidade e despois como primeiro catedrático de galego-portugués, que lle parece o máis importante? Que recorda daqueles tempos? Recordo sobre todo
o desenvolvimento do proceso que determinou a intensificación do uso do galego polos estudantes e polos profesores. Cando fun encargado dos estudos de galego moderno e de galego medieval na universidade, sendo profesor no Instituto Rosalía de Castro, as clases agás as prácticas desenvolvíanse utilizando como vehículo a lingua castellana. E somente nun momento determinado, cando estimei que a situación estaba madura para iso, producindo unha sensación de extrañeza e de ousedía que recordo moi ben, introducín como vehículo da exposición docente normal o galego. E, por suposto, vin como nos claustros da universidade iba o galego convertíndose en lingua preferida dos escolares. É sabido que chegou un momento en que toda a oposición ao réxime vixente considerou que a lingua galega, por ser unha lingua de algún xeito menospreciada ou perseguida ou vista con recello polos poderes públicos, era o instrumento axeitado para expresar as discrepancias. Entón o galego experimentou unha especie de inflación, en certo modo artificiosa, porque algunhas persoas, algunhas entidades, algúns grupos políticos ou culturais que entón utilizaron o galego, tiñano como simple instrumento, e cando xa non foi unha lingua proscrita, abandonaron en ocasións o cultivo do mesmo. Pero, de todos xeitos, quedou un sedimento que permitiu que a liña xeral, cos altibaxos correspondentes, fora unha liña progresiva neste sentido. Sobre a subsección da especialidade de filoloxía galego-portuguesa. Opino que é indispensável dentro dos estudos de filoloxía románica e de filoloxía hispánica dentro da Facultade de Filoloxía da Universidade de Santiago. Opino que hai que potenciala, opino que debe chegarse a constituir con eses estudos o núcleo fundamental dos estudos filolóxicos na nosa universidade. Moitas veces se di que a universidade ten que ser universal, xocándose un pouco coa etimoloxía da palabra. En realidade, as universidades medievais chamaban así porque nelas estaban unidos todos os que formaban parte do conxunto constituído por estudantes e por profesores. Non se trata de que fora preciso facer estudos que se referisen ao cosmos en xeral, pero claro está que unha universidade situada en Galiza ten que ser o foco fundamental dos estudos relativos á nosa lingua e á nosa literatura. En este sentido, todo o que sexa potenciar, todo o que sexa prestixiar esos estudos, elevar o seu rango, é fundamental, porque, sobre todo, unha vez que temos, en algunha medida, unha organización autonómica no noso país, o sacramento que nos confire externamente a calidade de galegos non pode ser outro que a lingua, e a universidade debe ser a administradora dese sacramento, polo menos a administradora principal. Científica con aportacións tan extraordinarias como a gramática elemental del gallego común ou a
monumental historia da literatura galega contemporánea, que nos pode contar agora sobre a súa xestazón? Esas dúas obras, a gramática elemental do galego común, que tivo 7 edizóns, reeditouse continuamente mentras eu fun o profesor encargado da asignatura, e a historia da literatura galega contemporánea foron obras feitas de encargo. A editorial Galaxia, coa que entón eu colaboraba moi activamente, solicitou de min a redacción desas obras que se consideraban indispensáveis. Polo que se refire á gramática galega, estaban anticuadas as que se tiñan publicado, das quais a única científica era a de Saco e Arce, pero que pola súa data, 1868, e mesmo polo feito de que a romanística non tiña sido recibida en Galiza no momento en que o propio Saco e Arce elaboraba a súa gramática, resultaba un instrumento xa anticuado. E polo que se refere á historia da literatura contemporánea, non tiña sido nunca intentado un esforzo semellante, que consistía en estudar a nosa literatura situándose fora de un plano ingenuamente propagandista. Aportacións científicas en libros como Problemas de lingua galega, da fala e da escrita ou Letras galegas? Que queres que che diga a propósito? Pois que lle parece que innovacións teñen ou que como foi a súa xestazón, mesmo a súa publicación? Estes libros, os 3, teñen unha parte importante que foca os problemas da política lingüística. De xeito que están caracterizados porque a carón de estudos de tipo filolóxico e de crítica literaria abordan problemas que están hoxe postos e que se referen á conduzón da nosa lingua a fin de conseguir a súa persistencia ameazada pola competitividade do castellano e por outros fenómenos de tipo sociocultural. De xeito que nestas obras pode espigarse unha filosofía da lingua, unha política da lingua que non é outra cousa que o desenvolvimento, o desenrolo da postura tradicional do galeguismo, apoiada cientificamente na concepción romanística do galego como unha fala, como unha norma que hai que insertar dentro do ibero-románico occidental. Algúnas persoas desinformadas tenden a presentarme como un innovador, como un revolucionario polo que se refere ao concepto da nosa lingua, pero as miñas opinións, expresadas naturalmente con arreglo aos meus propios parámetros personais, son, sin embargo, aquelas opinións, aqueles criterios que tradicionalmente se profesan dentro do galeguismo. Unha doutrina revolucionaria é, por exemplo, a de que o galego é unha lingua que debe ser considerada absolutamente independente dentro das linguas da Romania ou dentro das linguas da Hispano-Romania. Isto sí pode ser considerado revolucionario e innovador, aínda que con un tipo de innovación
é un tipo de revolución completamente contrarios á realidade da experiencia histórica. Pero as opinións dos que, como a min, pensan que existen dentro da Península Ibérica tres grandes blocos de romances e que estes romances teñen diversas manifestacións normativas ou diversos falares que teñen que coordenarse, e a doutrina xeral que se ven sostendo desde os comenzos da escola de filoloxía románica e desde os comenzos da articulación de unha política. Sería para você a política lingüística máis acertada con respecto ao galego? É unha cuestión complexa porque a política lingüística supón unha actuación dos poderes públicos e das forzas sociais en diversas zonas, en diversas esferas. Polo de pronto, por suposto, hai que partir da base de que o galego non está asegurado na súa existencia simplesmente con que se declare a súa cooficialidade e se publiquen os decretos ou as leis que os organismos autonómicos elaboren nunha versión galega ao lado dunha versión castellana nos boletíns oficiais. É necesario que a sociedade se penetre de galeguismo lingüístico. É necesario unha vigorosa política de normalización. Agora ben, esa normalización salvando naturalmente os dereitos constitucionais que se atribúen á lingua do Estado, ten que ter en conta o feito da inferioridade con que o galego compite co mesmo castellano no noso país. Non abonda con declarar que o galego ten os mesmos dereitos que o castellano dentro da comunidade autónoma. Iso é como declarar que o obreiro ten os mesmos dereitos que o patrono aos comenzos da Revolución Industrial. É unha liberdade ficticia, porque a parte máis forte, que era o patrono, tiña uns poderes de presón que facían ilusoria aquela liberdade. Foi necesario que o obreiro se organizase, que xurdise unha legislación protectora do obreiro, e entón se logrou equiparar máis ou menos esas dúas forzas. E o mesmo hai que facer no caso do galego. O galego abandonado a si mesmo ou cunha protección análoga ao do castellano estará sempre en condicións de inferioridade. De xeito que hai que potencialo, hai que conseguir que se prime o uso do galego. Por outra banda, que galego é ese que hai que potenciar? Non pode ser un galego desmembrado do resto das falas que constitúen o conxunto do galego portugués. O señor profesor é recoñecido como un dos pais do reintegracionismo lingüístico galego-portugués, que tamén é defendido por moitos dos seus discípulos, entre os que teño a honra de toparme tamén eu. Podíanos dicer unha pregunta triple: que é para você o reintegracionismo, até onde o reintegracionismo e como realizado? Eu realmente non creio que se me poda considerar como un dos pais do reintegracionismo, máis ben son un dos fillos, porque o reintegracionismo nace cientificamente co romanismo e políticamente co galeguismo. O que ocorre é que, por suposto, as ideas non se desenvolven, non se desenrolan, non se perfilan, non se sistematizan senón co tempo. E a min correspondeume, como a outros colegas
ou correligionarios, precisar, con arreglo ás circunstancias do meu tempo, unha doutrina que explícita ou implícitamente era a doutrina xeral que os estudosos do romanismo e os propugnadores do galeguismo profesaban desde que o romanismo e o galeguismo xurdiron a luz, porque é sabido que desde os mesmos tempos de Dietz o galego se consideraba como o núcleo de un sistema lingüístico que do orixe a unha serie de falas, entre as quais o portugués normativo, que non é máis que unha desas falas, ten hoxe o maior prestixio internacional, porque se convirteu en lingua oficial de un Estado independente. E polo que se refere á doutrina galeguista, entexa máis profesou a idea de que podíamos vivir de costas ao portugués, porque en realidade o galego é o nome primitivo de todo o conxunto de falas e normas que se desenvolven na franxa atlántica peninsular e que logo se van a estender por territorios de diversos continentes. O galego nace a unha e outra beira do Miño. Non hai razón para considerar que é galego o que se fala en Tui e non é galego o que se fala en Melgazo. Mesmo o profesor Leite de Vasconcelos fixo un estudo especial da fala de Melgazo e asinalou como ten moitísimas máis conexións co que chamamos galego moderno que co portugués de Lisboa, por exemplo. En realidade, a estrutura básica do galego esténdese pola franxa occidental da Península Ibérica polo menos até o río Mondego, e somente a partir deste río elementos de sustrato mozárabico dan unha inflexión ao galego, que continúa sendo a lingua da zona, que dan un carácter dialectal, se se quer, a esta lingua. É un fenómeno análogo ao do andaluz con relación ao castellano. Mesmo, polo tanto, non é outra cousa que aquela doutrina que quer devolver a súa propia natureza ao galego. E neste sentido deberá deterse onde indiquen as circunstancias do tempo con relación aos fundamentos históricos do idioma. Con isto quero dizer que é indispensável ter un sentido histórico da lingua. Non se pode construir un galego sobre a base do estado actual do idioma nas camadas populares, porque sabemos que durante moitos séculos foi erosionada a lingua oral, única realmente existente, pola influencia do castellano. Entón, se queremos falar e escrever un idioma que non sexa un mero dialecto vulgar do castellano, hai que restaurar os tecidos danados. Pero, naturalmente, isto ten certos límites, porque non se trata, como algúns caricaturescamente teñen insinuado, de volver ao século XIII. Trátase simplesmente de devolver ao galego a súa natural esencia, para o cal, por suposto, hai que manter o contacto coas demais normas do sistema, así como o castellano se enriquece con influencias andaluzas e porteñas e se considera que é a mesma lingua que se fala nas repúblicas hispanoamericanas que a que se fala en Burgos ou en Madrid. Pois así debemos entender que as diversas manifestacións do galego colonial, do galego que se foi expandindo a partir do seu nacimento na Galaecia, son
normas, son falas, son dialectos que poden contribuir a enriquecer o noso idioma, que por outra parte non pode competir, como xa antes indicábamos, co castellano, se se reduce a fala de unhas provincias que son ademais unha invención do Estado que non ten un verdadeiro fundamento geocultural. Para contestar a pregunta de como realizalo, había emprendida pola Asociación Galega da Lingua, por AGAL, da que você é membro honorario, parecelle oportuna, parecelle a boa liña do reintegracionismo para realizalo? Creo que naturalmente as persoas que comprendan a necesidade de que o galego non se desvincule da súa historia, nin permanece indiferente aos lazos xeográficos que o unen con outras falas do mesmo sistema, é recomendável, é necesario que haxa unha solidariedade, que haxa unha asociación de persoas que unan os seus esforzos con esta finalidade. De xeito que estimo que hoxe é de importancia fundamental a existencia de esa asociación que é a que ocupa o lugar privilexiado na batalla pola conservación e pola depuración do idioma. Pero, naturalmente, hai que conseguir que a conciencia do que é o galego, esa conciencia non somente sincrónica, senón diacrónica, se estenda a todos os campos da sociedade galega e, por suposto, penetre tamén no campo oficial, porque, indudablemente, ao meu xuízo, a normativa que se entende como a normativa preconizada polo goberno galego, prescindindo de outros aspectos, xa no aspecto ortográfico, é unha normativa que non ten en conta a sustantividade do noso idioma. Non hai razón algunha para que, se o galego é unha lingua, como recoñece efectivamente a autoridade oficial, empregue a ortografía castellana. Unha cousa é que se vaya por pasos, que se gradúen os avances, que se comporte o organismo oficial con prudencia, pero outra cousa é que se renuncie a poseer un indumento propio cando hai unha corporeidade lingüística sustantiva. Autoexcluíuse na súa historia da literatura galega, como antes explicou, dado que non gosta do autorretrato nin da autocomplacencia, pero da súa obra de creación propia, con que libro se identifica máis? Cal é do que máis gosta? Realmente é difícil responder esa pregunta. Preferiría que fosen as persoas que tiveran a amabilidade ou a paciencia de lerme as que chegaran a algunha conclusión sobre o particular. Agora ben, é sabido que eu, entre os escritores galegos da miña xeración, a chamada xeración do seminario de estudos galegos, se cadra son o de obra máis variada, o que cultivei maior número de xéneros. Entre estes xéneros, por suposto, está claro a poesía lírica. E como a poesía lírica é a máis subxectiva, pois é perfeitamente posible que na miña obra de poesía lírica este máis expresa, máis sustantivamente manifestada a miña humilde personalidade humana. É o que podo responder sobre o particular. Ben, esa extensa obra literaria creativa da que o profesor non fala está a ser publicada últimamente en obras completas, en volumes onde se reúne toda a narrativa, todo o teatro ou toda a poesía. Estas reedicións están revisadas polo profesor? Sí, efectivamente. Eu revisei os textos antes de reunilos nos manuscritos
ou nos folios mecanografiados que foron entregados á editorial do Castro, a Edicións do Castro, que foi a que tivo a amabilidade de requererme para que se reunisen os meus traballos. En diversas épocas foi feita esta revisión que, ademais, non foi demasiado profunda. Non quixen alterar de maneira sustantiva nin o contido nin a forma destas obras, porque creo que en cada momento soa a hora de un determinado avance, tanto no que se refere á técnica literaria como polo que se refere á presentación exterior, á presentación lingüística dos textos. E neste sentido, os meus últimos textos, aínda que sofreron unha revisión a fin de modernizar a lingua e modernizar a mesma ortografía, están sustancialmente reproducidos tomando como base as primeiras edicións con estas salvedades. Os traballos que agora produzo sitúanse naturalmente dentro das coordenadas do conceito da lingua galega que hoxe profeso e que son as mesmas que profesei sempre, pero naturalmente evoluídas con arreglo ás circunstancias do meu entorno. Publicado Pretérito Imperfeito, futuro condicional, 2 volumes dos seus poemas, e agora un infinitivo conxugado galego. Quer dicer si escribirá e publicará máis poesía? Non creo que publique volume algún de poesía que leve un novo título que continúe a liña dos títulos gramaticais, de xeito que non é de prever un volume que se titule infinitivo conxugado ou cousa semellante. En Pretérito Imperfeito e en futuro condicional reunín todo aquelo que na data de publicación do último destes 2 libros me parecía pasadeiro, tolerável do que tiña producido con anterioridade no terreno da poesía lírica. Mas non descarto, por suposto, a continuación do meu labor como poeta. E neste momento teño dado á imprensa un volume de versos que leva por título Cantigas de amigo e outros poemas. Moi ben, que está escrevendo agora? Porque dice que está a escrever unha novela. Efectivamente, paréceme que, dada a miña idade e a miña experiencia literaria, sería interesante que intentase escrever un texto narrativo longo. Se empregamos a terminoloxía xeral da Romania e non a excepcional do castellano, trataríase non dunha novela, senón de un romance. As novelas que escribín están contidas realmente na miña narrativa completa. A mesma Xente da Barreira, que é máis longa desas narracións, polas súas dimensóns, se cadra, pode chamarse novela, mellor que romance. Novela, mellor que romanzo. Novela, mellor que román. Mais agora caí na tentación de escribir un romance, un romanzo, un román, unha novela longa, e teño un certo número de folios escritos, aínda que ao ser requerido con moita frecuencia, a pesar do meu alongamento das esferas oficiais e, de certo modo, da miña proscripción desde o punto de vista oficial como escritor,
e como conferenciante. A pesar de todo isto, requéreseme con frecuencia para dar conferencias ou para escrever artigos ou monografías en revistas especializadas, e todo isto réstame moito tempo. Eu quixera que se me deixase tranquilo durante algún tempo para ver se podo rematar ese romance do que hai escrita unha oitava parte segundo os meus campos. Quixera que falase sobre o seu labor actual. Refírome ás conferencias, refírome aos seminarios que dá, tamén facendo alusón a que algúns, moitos amigos seus opinamos que está sendo marxinado, está sendo relegado todo o que se pode dos actos públicos, non con ninguna intención, supoño, clara, pero para que a súa figura non atinxa dimensóns excesivas que, por certo, nos favorecerían moito os seus discípulos. Pregunto iso, que nos conta do seu labor actual? Como eu exercín a docencia desde a miña adolescencia, o número dos meus discípulos é extraordinariamente elevado. E, por suposto, entre eles hai moitos que en determinados campos lograron unha especialización moi superior a que eu poda ter. Hai moitos que son profesores de centros docentes e, como ao parecer, non conservan da miña actividade como profesor unha lembranza demasiado odiosa, soen requererme para que colabore con eles. E neste sentido é moi frecuente que visite centros de ensino onde estes antigos discípulos son profesores para dar leccións aos seus alumnos. E tamén é bastante frecuente que se me solicite en entidades de tipo universitario, de ensino medio ou ensinos especializados, a fin de que desenrole algunha conferencia a propósito dos temas de literatura e de lingua galega que constituíron o meu principal esforzo intelectual durante moitos anos. Por suposto, todo o mundo sabe que eu profeso en materia de política lingüística as ideas tradicionais, as ideas de Castelao, e como estas ideas son contrarias ás ideas que reinan no mundo oficial, no aspecto cultural, pois non teño moito predicamento, ao parecer, dentro desas esferas. Indudablemente considéranme como un herexe ou como un cismático ou como un corruptor da mocedade e se me exclui positivamente dos organismos oficiais. Isto é evidente, aínda que tamén é certo que entre as persoas que forman parte deste holding cultural que hoxe nos goberna hai xentes que conservan un respeito persoal cara a min, algúns mesmo un afecto persoal, pero é verdade que se me considera un obstáculo para o desenvolvemento de unha determinada política lingüística e se me excluye decididamente, en xeral, do mundo científico literario que está servido por persoas afectas ás ideas reinantes que son máis ben isolacionistas que reintegracionistas, que son máis ben favoráveis a unha política que teña o galego como lingua reducida a un ámbito concreto
que favoráveis a que o galego sexa unha lingua de cultura o máis universal que se poda, que é o que eu penso que debe ser. Moi ben, don Ricardo, até aquí chega a nosa conversa e agora, despois de darlle moitas grazas pola súa colaboración, vamos a facer unhas breves preguntas xerais que faremos tamén a outros entrevistados que teremos despois. Sobre a lingua galega, preguntámoslle cal é o futuro do galego? Non se pode facer unha afirmación decisiva sobre o particular, sería moi ousado, moi pedantesco. O que si podo dicer é o seguinte: se o galego a persistir, ten que persistir como lingua de expresión total, expresión oral e expresión escrita, e como lingua que pode sair dos seus lindeiros administrativos. Non se pode extrapolar a división política sobre o campo da realidade lingüística. Neste sentido, o galego non pode prosperar, non pode pervivir se non mantén o contacto co resto das normas do seu mesmo sistema. Como ensinaría hoxe o galego? E que galego ensinaría? Se eu estivese en activo aínda, ensinaría o galego que ensinei mentras en activo estiven. Un profesor universitario ten que enfocar a lingua desde un ponto de vista científico, descrevendo todas as súas realidades. Outra cousa é o problema do ensino do galego cunha finalidade normativa que xa pertence a outros sectores do ensino. E neste caso, se fose, por exemplo, profesor de Instituto de Bacharelato de galego, evidentemente ensinaría o galego que existiu historicamente e que existe actualmente, propugnando unha normativa amplia que non excluíra a ningún sector que teña importancia, sin aplicar unha dictadura lingüística que resultaría ridícula, pero facendo os máximos esforzos para que o alumno libremente escollese o camiño que resulta, ao meu xuízo, máis beneficioso para o desenvolvemento, para a prosperidade, para a grandeza do noso idioma. Ainda que sexa tópico preguntario, que está a facer cada día en pro da lingua galega? Pois non sei realmente o que estou a facer. Sei o que quixera facer. E o que quixera facer é suscitar, especialmente dentro da mocidade, a idea de que o galego non pode ser exclusivamente a lingua dexenerada, a lingua corrompida, a lingua castellanizada, que é resultado de moitos séculos de imposición da lingua oficial, senón que ten que ser restaurada na súa natureza histórica, aínda que adaptándose naturalmente ao momento que vivimos. Galega, cal é o seu poeta galego preferido? Eu non son home de preferencias exclusivas en nada, mas creo que a significación histórica de Rosalía pode conferirlle para moitos o posto primario nunha consideración desta índole. En xeral, cal é o seu escritor galego preferido ou do que gosta máis na súa leitura? Eu creo que a suprema expresión literaria está constituída pola poesía lírica, e se Rosalía pode ser considerado como o meu lírico preferido, pois pode ser considerado tamén como o meu preferido escritor. Ben, ainda que é perigoso facer esta pregunta, quixera que falase algo sobre épocas pasadas
na literatura galega. Digo perigoso porque é o máximo coñecedor. Respóndanos con algunha observación sobre épocas pasadas da literatura galega. A literatura galega tivo épocas de esplendor e épocas de decadencia. As grandes épocas de esplendor son, en primeiro termo, a época medieval, dos séculos XIII e XIV, en que florece a grande lírica trovadoresca que é galega, que se pode chamar simplesmente galega, pero que abarca naturalmente a poetas nados noutras terras da Península Ibérica. Despois hai outra época brillante, que é a época que no século XIX, xa consolidado o resurximento pola publicación de Cantares Gallegos de Rosalía de Castro, reúne tres grandes figuras da lírica: Rosalía mesma, Curros Enríquez e Eduardo Pondal. Outra época moi brillante é a época da revista Nós, cando un Risco, un Otero Pedrallo e un Castelao exercen un magisterio indudável que se estende ás dos nosos tempos. Agora creo que é un bon momento tamén da literatura galega, especialmente grazas ao resurximento da poesía lírica, que nos anos anteriores, como consecuencia da politización total da literatura, se reducira a un acorde específico á poesía social que, a consecuencia da urxencia da loita política, caera nunha certa falta de elevación lírica, de desdén do esteticismo, que afortunadamente xa foi correxida. Hoxe hai poetas que teñen tamén unha temática que podemos chamar social ou cívica, pero que coidan efectivamente da forma estilística, da forma literaria, o cal é indispensable para dar carácter literario, para dar carácter estético a toda a obra escrita. Falando da época actual, do panorama actual, podería resaltar algunha figura, eso que se chama algunha promesa, ou hai algún libro novo que chamou a atención, algunha editora? Eu seguín, naturalmente, como consecuencia da miña profesión de catedrático de lingua e literatura galega, a evolución das publicacións, a evolución da propia literatura galega. Imos concretarnos ao terreno da poesía lírica, na que, efectivamente, como antes indicaba, se operou un resurximento que se encamiña á repotenciación do estilo literario. En este sentido, podo recordar que eu mesmo prologuei un libro titulado Alén, que contiña poemas de tres mozos escritores, que foi dos primeiros que supuxeron esta recuperación do impulso lírico estético despois da etapa de prosaísmo que caracterizaba en xeral a poesía, preocupada exclusivamente ou casi exclusivamente de cumprir unha función de instrumento de reforma social. Algúns deses poetas están agora incorporados a dous libros recentemente publicados que creo que merecen especial mención, os dous tomos de amor e desamor, que reúnen un conxunto, pareceme que de 10 poetas, en todos os quais aprecio evidentes condicións que prometen e que en algúns casos xa realizan unha revigorización que ocasionará novos triunfos á lírica galega.